Sí. Vamos a tener que solicitar unha ampliación. Ola, moi boa tarde a todos e todas. Benvidos ao primeiro Festival Caranza Canta o Nadal de música tradicional infantil organizado por Tía Maseu Teatro e coordinado por Kenny Diole. Dá gusto ver este espacio cheo de xente e sobre todo xente, digamos, xoven e xente máis maior. Entonces, digamos que todos confluimos no tempo. É para nós un placer, de verdade, ter hoxe con nós a Kenny Diole e o resto de grupos que hoxe van a participar en este evento. No nome de eles vou a ler este relato que me deron, que non sei como farei, seguramente que calquera deles o faría mellor que min, pero vamos, me toca a min decilo, non? Ante todo, desearles felices festas, un bo ano e que o pasen todos moi ben e todas. Danzas de Reis. As danzas tamén son unha expresión cultural e musical propia do ciclo do Nadal e de Reis, sobre todo as denominadas danzas brancas, pola preeminencia desta cor, símbolo de pureza. Na vestimenta dos danzantes, enaguas, camisas de liño, tamén utilizan complementos como adornos florais, mantóns rameados, etc. As danzas que se executan son xeralmente de paus, arcos, cintas ou castañolas. Adoitaban executarse na procesión ou a saída da igrexa, onde tamén había costume de cantar estas cantigas de Nadal no transcurso da misa. No caso das danzas de paus, de cintas, é interesante mencionar o seu posible significado solar, vinculado ao ciclo anual do Sol. Nelas danzase o regor dun pau central con fitas de cores que son sostidas polos danzantes que se entrecruzan e trazan círculos cada vez máis pequenos mentres as van trenzando sobre este eixo ata quedaren todas as fitas trenzadas no pau. Despois de trenzanas ata abriren totalmente colorido círculo de fitas simbolizando de algún xeito o renacer anual do sol tras o solsticio do inverno. O feito de que os danzantes leven espellos e obxectos reflectantes nas súas coroadas incide aínda máis no carácter solar do baile. E agora dou paso xa aos participantes e a Kenny Diole, que será o encargado de coordinar este evento. Moitas grazas e que o pasen ben. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Moitísimas grazas por estar aquí con nós hoxe neste día tan importante en Nadal e pola vosa asistencia, vamos. Entón, doulle paso aquí ao meu compañeiro Salvo. En torno ás datas do Nadal se tecía toda unha serie de fermosas tradicións onde a música, o canto e a danza tomaba protagonismo, como facían case todos os eventos sociais da vida tradicional dos galegos e galegas. Hoxe, moitas das bellas tradicións e os antigos ritos perdéronse e outras van camiño de esmorecer. Pero aínda hai xente que se resiste a perder parte do que conforma a nosa identidade como pobo e, paseniñamente, co seu calado traballo fan posible que se manteña vivo o atergo lume da nosa cultura popular que como un máxico tizón de Nadal quenta, protexe e alumea nun tempo de tebras e futuro incerto. É por este motivo
que hoxe nos atopamos neste centro cívico de Caranza porque grandes e pequenos temos un obxectivo común: manter viva a tradición do Nadal galego do noso e celebrar este festivaliño chamado Caranza canta ao Nadal en tan boa compañía. Contaremos cos seguintes grupos: Asociación Folclórica San Xiao de Trevo de Cariño, Sociedade Cultural Alviños dos Carrís de Cerdido, Cantareiras Caranceiras de Caranza, Ferrol, Agrupación Donas e Galáns de Ferrol, Pandereteiras do Saime de Nazarín de Sadurnillo, Escola de Baile e Pandeireta María Escudero e Grupo Folk Infantil Canindioles de Ferrolterra. Todavía non, pero eu fago unha pequena introducción así ao descoberto. Pois nada, no tempo de Nadal xuntábanse a doutrina religiosa coa tradición oral, non? Que dando lugar á aparición dunhas cantigas pagano-religiosas con as estruturas características propias que chegaron a todos os nosos días co nome de cantos de Nadal, que é o que imos facer hoxe, mesturado con tradición e un pouco de todo. Destacan tres tipos de cantares: os de Noiteboa, os de Aninovo e os de Reis. Os encargados da súa interpretación antes eran os homes habitualmente, claro, pero en bastantes zonas, en algunhas zonas, cantaban homes e mulleres xuntos. Interpretábanse en dos grupos, que se colocaban en forma semicircular, como están aquí as nosas compañeiras, unha frente a outra para poder escoitarse mellor. A cada grupo correspondíalle un cantar, unha estrofa. A estrutura destes cantares é a mesma para todos os grupos. Consta de tres partes. A primeira, o permiso, que é licenza ou presentación, é a petición de permiso para cantar. O canto ou historia, o romance narrativo, é a petición do aguinaldo, que estaba formado principalmente por comida e, en algúns casos, tamén cartos. Importante. Tamén poderíamos incluir unhas últimas estrofas de agradecemento ou desdén aos donos da casa, ainda que non sempre se facía. E estas coplas de louvanza ou sarcásticas facían alusión ao citado aguinaldo: contía, valía, abundancia, etc. E, bueno, xa sen máis, deixamos vosco aquí coa Asociación Folclórica de San Xiao de Trevo, que comenzaron a principios deste ano, este grupo de 6 mulleres, de 6 cantareiras, que van tocar tres pezas: a rumba de Montalegre, Xota de Eva e unha muller a correr. La
títulos. A cambio do seu cantar, a mocidade solicitaba o aguinaldo, xeralmente en especie: ovos, viño, chourizo, touciño, doces, lametadas, etc., que despois consumían todos xuntos facendo unha festa ou foliada. En Noiteboa, a saída da misa do galo, os mozos percorrían a aldea cantando panxoliñas ou nadais e pedindo o aguinaldo. O día de Nadal facían outro tanto. Na noite vella saíanse a cantar polas casas os manuais e as xaneiras. Vicente Risco di que en certos lugares tamén se queimaba o boneco para despedir o ano. O boneco levábase en procesión pola aldea e finalmente queimábase na eira. Nalgúnas zonas de Galicia, como en Verín, saían máscaras como as do Entroido, sendo o Nadal, de algún xeito, o preludio da festividade do Entroido. A Sociedade Cultural Ariños de Carrís naceu no 1987. Comeceu no patio do Colexio da Barqueira, sendo unha sociedade na que os nenos e nenas podían facer, ademais de baile e pandereta, actividades como a karate. Co paso do tempo, foise dedicando únicamente á aprendizaxe de baile, pandereta, gaita e percusión. Actualmente conta cun grupo de pequenos, medianos, maiores e adultos, tanto en baile como en pandereta, ademais cunha banda de gaitas e percusión. Forman parte desta pequena familia arredor de 40 persoas que hoxe van nos cantar o bolero, a panxoliña buscando unha estrela, danza de troáns e cantar e pasodoble de mente.
Moi boas outra vez. Vou vos contar outra vez un pouco máis do mesmo. Pois nada, nas terras de Ulla os cantos natalicios son coñecidos como panxolas de Nadal. Este canto é un canto de fin de ano e remite aos textos interpretados na noite do 31 de decembro, fin de ano, ao amencer do día seguinte, o día de xaneiro, primeiros de ano. Os versos fan alusión á chegada do ano novo, porque se espera un tempo mellor que se deixe. Pois que se espera un tempo mellor que deixe atrás o mal do pasado. No mesmo faise mención ao sufrimento de Xesucristo. Alegoría entre o ben e o mal como condición de pecadores que seremos xulgados polas accións acometidas. Xunto a isto, alusión a un dos primeiros milagres, dos máis extendidos na tradición, atribuídos ao neno Deus que narra como fuxida a Xerusalén que devolve a vista a un cebo, logo de que este lle dea unha froita. O procedimento era sempre o mesmo. No día da conmemoración xuntábanse polo serán os panxoleiros, a xente que cantaba. Comezaban a andaina por casa pedindo licenza, como xa comentei antes, que era unha parte, non? Pedindo licenza, entrando nas eiras o son da gaita de fogo. Se daba licenza, cantábase e a cambio recibían un aguinaldo, sendo convidados a entrar na casa a tomar algo onde se interpretaba outra vez como agradecemento cos cartos recadados. Era costume organizar un baile no tempo do Entroido. Para facer máis loables os cantos, os mozos repartíanse en dos bandos, alternando nos pés. A gaita de fol marcaba a cadencia e a cadencia a seguir, dependendo da capacidade de cada un, farían voces altas ou baixas. Para diferenciarse as parroquias empregaban tons identificativos, propios de seu. Así, deste xeito, se varios panxoleiros coincidían na mesma eira ao cantar, algo que ocorría en casas fortes de labrada, onde pasaban ata 5 comparsas de panxoleiros, eran claramente diferenciados e debidamente atendidos. Cantareiras Caranceiras. Este grupo leva xunto tan só un mes. Xuntáronse 7 rapazas e un rapaz para formar un grupo de cantareiras no seu barrio Caranza. De feito, chámanse así porque aínda non teñen nome oficial. O maravilloso deste grupiño é que se xunta xente nova para seguir aprendendo e cantando pezas tradicionais recollidas por diferentes grupos e xentes do noso país. En algún caso, aprendidas das súas nais e pais. Tampouco teñen repertorio oficial, por iso, de levar pouco tempo, pero preparando para hoxe unhas peciñas, uns cantos de reis. Primeira peza, Chegaron a pé. Segunda peza, da Rosa Rosiña. É unha tradicional muñeira de Cervantes.
encantado de estar aquí hoxe, grazas pola invitación, e despedímonos cunha canzoliña xa que estamos en Nadal, que teñades todos un feliz ano novo. Moitas viaxes efectuadas pola Sagrada Familia, é posible que esta temática especial teña tamén certa relación con que o Nadal coincide co período da mínima potencia solar e co intre no que o Sol comeza a ser o seu renacer cíclico a partir do solsticio de verano. De inverno, perdón. É que é moi lioso, que tanto texto... Viaxa constantemente, nace, faise forte e esplendoroso e morre cada día e cada ano. E no camiño representa a busca dunha nova vida. Por iso, de algún xeito metamórfico e simbolóxico, estes cantos representarían esa viaxe mítica do Sol nun tempo de renovación cíclica como o que se produce no Nadal, datas propiciadas para o nacemento do Salvador, datas do Sol invicto. Rapazado Saime, da Escola do Concello de San Sadurniño, levan unha trayectoria de 4 anos actuando en diferentes actos culturais ao longo ancho da comarca de Ferrolterra. Encántalles o que fan e así o transmiten. Hoxe van cantar a jota de Constronco, Abra as portas Xesús e o Pelo Rosino.
Os cantos de reis. Os cantos de reis soen comenzar con as estrofas de presentación dos reiseiros, nas que se pedía permiso ou licenza para cantar na casa. De lonxe viñemos os que aquí chegamos. Se nos dá licenza, os reises cantamos. A continuación, viña o propio relato, o canto de reis, e adoitaban finalizar cunha estrofa de louvanza os da casa, onde se cantaba en caso do ter o guinado desexado, pero tamén podía rematar dun xeito ferinte, e mesmo insultante. No caso contrario, facéndoles saber aos veciños quen estaba menos disposto a compartir os seus alimentos. Cantamos os reises, do kikiriki, se non nos das nada, cajamos aquí. De seguido, tocábase unha xota ou unha muiñeira e convidábase os da casa a danzar. Estes tipos de cantos de Nadal son melodías longas e lentas, cantadas case sen respirar, dun xeito solemne, con multitude de mordentes e adornos proporcionados pola gaita. Conforman un estilo propio de canto, guturais pisando os finais de estrofa cos comezos. Polas letras e melodías destes cantos percíbese que son de corte culto e posiblemente teñan que ver cos cantos gregorianos e cantares religiosos dos séculos XV e XVI, que foron adaptados e transformados polo povo. Moitos deles son en castelán ou castrapo, debido a súa orixe nos textos bíblicos ou eucarísticos, que eran sempre nesta lingua, cando non eran en latín. Outras veces, aínda que fosen en galego, se a casa onde se cantaba era de señoritos, trocábase nos cantos o galego polo castelán, para agardar os anfitrións. Os cantos de reis eran interpretados por cuadrillas ou xugadas de homes, mozos e nenos, que percorrían as casas dando a boa nova cantando. Nalgunas parroquias tamén participaban as mulleres, aínda que cando casaban adoitaban deixar de ir cantar polas casas. Estes grupos de reiseiros compóñense dun gaitero e dun ou varios cantores que incorporan, ocasionalmente, percusión e instrumentos varios, sobre todo instrumentos denominados humildes, botella de anís, punchas, paus, piñas, etc., que eran os que se podían atopar facilmente nas aldeas. A Escola de Baile Pandeireta Mario Escudero pertence á Asociación Folclórico-Cultural Donas e Galáns, fundado no ano 1983. O nome da escola vén dado por un home que desgraciadamente xa non está con nós e que o que fixo foi inculcar o seu amor polo folclore e as nosas tradicións aos máis pequenos e pequenas. Os que seguimos co seu legado, o único que intentamos é seguir os seus pasos e que aló onde estea se sinta orgulloso do noso traballo. Hoxe van cantar o Pelo Rosino, unha muiñeira e a muiñeira riscada de Cabaleiros.
da comarca de Ferrolterra, con afición pola música tradicional especialmente. O seu repertorio está cheo de pezas ben coñecidas por todo o mundo, xotas, foliadas, mineiras, a maioría cantables e, por suposto, bailables, polo resultado é unha peza asegurada. Xuntárese por primeira vez en maio de 2016, sendo a primeira actuación no mes de xuño na Santa Palleta, en As Pontes. Dende aquela non veñen parada animando con actos, festas, seráns e foliadas por onde pasan. Hoxe tocará Vinde ver o neno, Muñeira de Santo Amaro, Marchiña Portuguesa e todos xuntos Nadal en Mintra.
imos tocar a Muñeira do Santo Amaro e imos tocar.
grupos que estiveron aquí hoxe con nos a cantar unha panxoliña na del Intra, iso que suba, e a dedicarlla a un compañero noso que hoxe, pois, por razóns de saúde non se atopa con nos, e iso, para ele. Thank you.
traballo a cada grupo, así que se pode vir un representante de cada grupo. Asociación Folclórica San Xao de Trebo. Airiños dos Carrís. Airiños dos Carrís, sí, sí. Tres, dos, un, sí. Cantareiras Caranceira. Arrapazada dos Jaime. Bueno, non marchedes que ainda queda unha sorpresa a última. Ide collendo e baixando, como baixades. Seguro.